O libro interactivo. É outra actividade H5P que nos dá a opción de mesturar nunha única actividade varios tipos de contidos mesturados, como pode ser imaxes, texto, vídeos interactivos, preguntas de resposta múltiple ou outro tipo de interaccións que vimos en tutoriais anteriores. A diferenza da presentación de curso é basicamente que temos unha columna na parte esquerda que nos permite a navegación directa. No resto, ten un comportamento moi similar, porque empregamos as flechas para ir avanzando diapositivas e a combinación de actividades pois é prácticamente igual. Tamén aparece un resumo ao final da actividade. Unha vez que contestemos, na páxina final, pois, foi noso resumen das actividades completadas correctamente. Se completamos todos os capítulos do libro, e despois un resumo individualizado de cada unha das tarefas que fixemos. Para crealo, temos que engadir unha actividade de recurso de H5P, de contido interactivo, engadir e seleccionar Interactive Book. Aquí o traballo a realizar é poñerlle un nome que apareza na aula virtual e logo a cada un dos capítulos ou páxinas do libro, como queramos chamalo, pues poñerlle un nome. Páxina 1. A edición e a forma de engadir contidos diferenciase un pouco da presentación de curso. Na presentación de curso podíamos seleccionar o tamaño que ten cada unha das actividades que imos engadindo. Aquí, por decirlo de algún xeito, sería como que cada páxina sería unha actividade de columna, porque temos unha lista de columna, entón podemos engadir un contido calquera. A continuación dese contido, engadir outro para a mesma páxina, e cando consideremos oportuno, pois engadimos outra páxina distinta e con mesma metodoloxía. Ir engadindo contidos de xeito vertical. Por dicilo dun xeito resumo, un libro interactivo sería a unión da presentación de curso en canto que nos desplazamos horizontalmente e a columna porque cada páxina nos desplazamos verticalmente. É outro compendio de actividades que pode ser de moita utilidade para presentar as nosas unidades didácticas. Para finalizar o proceso, como a sempre, seleccionar a linguaxe de navegación e os pasos de salvar, guardar e presentar.